levaba contos. Cestola na Cachola é unha cooperativa galega que nace no ano 2013 da man de 3 persoas, Xoana, Miguel e Raquel, que queríamos poñer en común as nosas formación e experiencias profesionais anteriores. Estas viñan ligadas por unha banda ao mundo da pintura, ao muralismo e á ilustración, e por outra banda máis tocando pois ao terceiro sector, o traballo no eido da cooperación internacional para o desenvolvemento, a sensibilización e tamén a promoción do cooperativismo e a economía social. Pensábamos que era preciso e ademais que era interesante ligar de algún xeito economía e pintura, aínda que aparentemente non tivese moito que ver entre sí estes dous campos, e o proxecto nace coa idea de lanzar unha liña de moda ética, unha forma de traballo onde nós puidésemos crear da man da pintura prendas cun valor ético e ecolóxico que ademais estaría complementado por eses debuxos que facíamos desde a cooperativa. Digamos, estamparlle un valor engadido en forma de debuxo a prendas creadas de forma ética e sostible, non? A partir de aí, pois, consideramos que tamén queríamos poñer dentro da cooperativa todo o que sabíamos e nos gustaba facer e, por tanto, hoxe pois, na cooperativa conviven tanto esa liña de moda ética como traballo no eido da pintura, a ilustración e o muralismo, e tamén pois, unha área que lle podemos chamar de consultaría social, aínda que non nos gusta moito esa palabra, que ven recollendo pois todos aqueles proxectos máis sociais, onde traballamos en coordinación con outras iniciativas, persoas e ONGs, pois realizando estudos de investigación social, asistencias técnicas e avaliación de proxectos sociais. En definitiva, nós defendemos unha economía ao servicio das persoas onde nós poidamos desenvolver o noso traballo dunha forma digna e desprecarizada, e cremos que a cooperativa pode servir como ferramenta para que en calquera tipo de actividade económica, tanto no eido cultural como en calquera outro sector, se poida levar adiante uns valores ao tempo que se fai economía dun xeito responsable para nós e para a nosa contorna.